Mobilizar o mundo dende Galicia na loita contra o cambio climático en favor da economía circular. Este é o obxectivo do 8º Congreso Galego de Medio Ambiente, Saúde e Turismo que hoxe se inaugurou en Cambados. O doutor Francisco José Peña fixo fincapé na importancia de loitar contra o cambio climático cunha perspectiva global, pero actuando de forma local. Pensemos que el medio ambiente no tiene fronteras, el aire que respiramos, el agua que bebemos, los alimentos que ingerimos, el suelo en el que residimos, el paisaje que divisamos, no pueden tener fronteras, ni ideologías políticas, ni intereses económicos, ni raza, ni religión. O doutor Peña puxo como exemplo de cooperación entre administracións co gobernos diferentes os concellos de Cambados e Sanxenxo. O responsable de Turismo sanxensino resaltou a preocupación do goberno local polo turismo e o medio ambiente. Súmase este proxecto para seguir aprendendo. ¿Cómo se está trabajando en este tema? Bueno, pues con dos distintivos que todo el mundo conoceréis, que son las banderas Q de calidad, que trabajan por la calidad de los servicios turísticos, y las banderas azules o distintivos azules, que trabajan un pelín más en el sentido del medio ambiente, calidad de las aguas, etcétera, etcétera. O responsable de Turismo da Mancomunidade destacou que o Salnés é unha zona turística punteira por varios motivos. Un deles é a unión de 9 concellos que se promocionan sen mirar os partidos políticos que os gobernan. A pesar dos bos datos, Gonzalo Pita afirma que aínda hai cuestións que mellorar. Digamos que de alguna manera toda esta promoción que se está haciendo a nivel nacional e internacional está teniendo un retorno, ¿no?, en cuanto a la ocupación, en cuanto al turismo, y podíamos decir que todo va bien. Bien, pues yo considero que no va bien. No va bien porque si no tenemos en cuenta la salud y medio ambiente, la promoción turística no vale absolutamente para nada. Antes de inaugurar o acto, a alcaldesa de Cambados asegurou que queren ser un actor destacado na loita por un mundo mellor e resaltou o labor do Congreso. Esta iniciativa ten unha gran relevancia no ámbito do desenrolo sostible da nosa comarca, pois é un deber de todos procurar lugares e modos de vida cada vez máis saudables e sostibles, sen por elo ter que renunciar ao progreso. A estas alturas, e a pesar